Tamén nunha aldea do Parque Natural do Xurés, Guntumil, están en pé de guerra contra a instalación dunha antena de telefonía móvil. Máis de 80 persoas xuntáronse na última asemblea para recoller sinaturas e comezar a tomar medidas que impidan a instalación desa antena ao pé das casas. Aquí nesta leira, a entrada de Guntumil, pegada ás casas, queren colocar a antena de telefonía móvil. Aí, nese canteiro. Hai que mesmo nesta finca. Nesa finca aí. Teñan aí os truchos, os pauciños metidos, onde a querían por aí, que mesmo. A min porían unha antena en frente da miña casa, levanto má mañá xa vexo o matrosta ali. Eu eso non o quero de maneira ninguna. A ver se chega unha negociación e que se poña fora do pobo. Todos os artículos hablan mal de estas radiaciones y después incluso los informes oficiales dicen que son necesarias más investigaciones al respecto. Pues todas estas informaciones, pues llegamos a la conclusión, todo el colectivo de esta zona, que no queremos la antena. Nunha asamblea, toda a veciñanza amosou o seu rechazo á antena e recolleron máis dun cento de sinaturas. Que veño sempre, que tiña aquí onde cocer os porcos, as pitas, e todo veño aquí sempre. E poríanlle enfrente. A puñan aí enfrente, claro, e non a queremos. Non a queremos. Entón usted quería a antena a beira da súa casa? Eu creo que non. Din que no Parque Natural do Xurés hai espazo de abondo para poñer unha antena que solucione os problemas de cobertura. Pero sei que hai monte para pôr. E o que pasa é que queren fazer daño. Jolín, pero eso non se pode facer. Dicen que desprende radioactividade, claro, e a xente non está de acordo nisso, non é outra cousa. Do resto no monte non hai problema ningún, penso, vamos, por nadie, a xente está a favor incluso, porque se queremos unha cousa temos que querer a outra, está claro, se queremos o mel temos que querer as abellas. Polo onde menos prejudique ao pueblo, retirado das casas. A comunidade de Montes de Guntumil xa propuxeron poñela na autoubicación afastada das casas. O cual dixo que non iba a aceptar eso, que mover unha antena e as perspectivas de levarlle a corriente que eran moi caras, que a iba a colocar no seu sitio original, que era no punto de acceso ao principio, que era entre as casas no pueblo. De maneira ninguna, rotundamente non a quero ali. Loitarei con uñas e dentes. Vendo a indignación dos veciños, nesta aldea de Muiños vai haber loita para longo. Ata aquí o Galicia Noticias deste venres.